Son varias as obras proxectadas en Ribeira ao abeiro do Plan de Fortalecemento da Actividade Comercial en Zonas Turísticas que aínda non chegaron a executarse, entre elas a mellora da accesibilidade na contorna da Praza do Concello ou un aparcadoiro disuasorio en Avesadas. Así, ata 7 actuacións que motivaron a perda de 275.000 euros de fondos europeos. Podemos ver como neste primeiro decreto se vai a facer unha devolución por obras non executadas por valor de 275.000 euros. Entre estas obras, pois nos atopamos accións que creemos que van a ser ou que iban a ser de gran importancia, e entre elas podemos enumerar pois a mellora da accesibilidade na Plaza do Concello, que ademais é unha obra que non é só que se devolva por falta de tempo, sino que ademais é unha obra que se atopa actualmente executada e formalizada, e que, polo tanto, a empresa a que se lle adxudicou esa obra pois xa adquiriu uns dereitos. Entendemos que estos 51.700 euros, se mal non recordo, da adxudicación desta obra, que levaba pois consigo a acción tanto na rúa frontal da Plaza do Concello, onde se atopan os soportales, como na parte traseira, nesa zona onde está pois o forno de artes, por entendernos, terán que pasar a facerse agora mesmo pois con fondos propios do Concello de Ribeira. O PP atribúe á xestión ineficaz do Goberno a renuncia a estes fondos por non ter cumprido cos prazos e criterios da convocatoria, perdendo a oportunidade de dar un importante pulo ao tecido comercial do municipio. E sorpréndenos, dende logo, que dende o Goberno municipal despois se reitere unha e outra vez que non hai fondos para colaborar pois con asociacións ou con actividades ou accións que se veñen facendo durante moitísimo tempo, e, sin embargo, por outro lado, que renuncien á financiación que ven de outras administracións para poder facer fronte pois a todas estas actividades. Non estamos a falar tamén de un sistema de cartelería digital para o reforzo da identidade e o posicionamento no comercio de Ribeira. Esta foi unha acción tamén que solicitou no seu día a Asociación de Empresarios, porque hai que decir que este plan no seu momento foi apoiado tanto pola Asociación de Empresarios como pola Asociación de Placeiros, da Asociación do Mercado Municipal, e en aquel momento pois o apoiaban con as cartas, e unha das, digamos, accións que solicitaban pois era esta cartelería digital. Falamos de 36.300 euros tamén que quedan sin executar e que van acompañadas pois de 18.000 euros que iban destinados a capacitación tamén de comerciantes para a mellora das habilidades digitais. Agardan que este non sexa o primeiro paso na perda de máis fondos con actuacións enmarcadas tamén neste plan, como pode ser a reforma da Praza do Centenario, lonxe aínda de cumprir cos prazos de certificación establecidos na convocatoria.